Buenas tardes, aquí estamos en directo para la inauguración de la estatua de un gran político, Moncho José Ramón Reboiras Noya, más conocido como Moncho Reboiras, un político que fue asesinado en el año 1975 por el régimen franquista. Y hoy, por fin, inauguramos aquí la arena del Conde de Santiago de Compostela, una estatua. Y bueno, Moncho Reboiras nació el 26 de enero de 1950 en Imo y murió el 12 de agosto de 1975 tiroteado por los franquistas en Ferrol, en el barrio de Anide. Hoy tenemos la suerte y la oportunidad y los intereses en concreto tienen la suerte y la oportunidad de tener una estatua de él. Van a ver todos los días aquí, que vais a inaugurar. Y estamos jugando en directo. Cuando son las 5 de la tarde, era cuando empezaba, cuando empezó. Al lado. Mira, al lado también para repartir. A ver. Ahí ahora fui por otro lado. Está por la mañana, limpio, es verdad. Pero va para. Sí, por favor. Tirad de todos un poco para este lado de la derecha porque no podemos ocupar ahí a vía pública, por favor. Más derecha. Pero para la derecha, un edificio para la derecha. Muy alto, Oh, yo ahora me hago un de no es.
Ay, ahora vengo con poder. Reboira, a loita continúa. Moncho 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 Reboira, a loita continúa. Estamos repartiendo flores, ¿no? Ahora llegué al bus con Boas tardes, en nome da Comisión Organizadora dos actos conmemorativos do 50 aniversario do asesinato de Moncho Reboiras. Moitas grazas a todos e a todas por asistir a este acto de inauguración dunha estatua en honor, en homenaxe a Moncho Reboiras, pero tamén en homenaxe a todos aqueles galegos e galegas que pagaron ca súa vida por enfrentarse á ditadura franquista. Ainda que todas e todos vós sabedes quen foi Moncho Reboiras, non está de máis lembrar que Moncho Reboiras foi un traballador galego, militante da Unión do Pobo Galego, militante nacionalista e antifascista, que morreu de 3 disparos polas costas pola policía franquista no ano 1975, un 12 de agosto. Os que caen baixo as balas da dictadura da extrema dereita normalmente sempre son integrantes da clase traballadora ou das clases populares. Os poderosos nunca son víctimas da represión da extrema dereita. Nós quixemos a maiores tamén aportar que nos parece de absoluta xustiza que aqueles que foron víctimas da represión e que sufren en moitos casos un silenciamento a nivel social e institucional, mentras tanto, os responsables directos da súa morte, os responsables políticos da súa morte, entre os cales hai algunha persoa que foi un destacado dirixente da política galega, pois formaba parte do goberno dictatorial no ano 1975, que foi o caso do señor Fraga Iribarne. Eses nunca foron xulgados nin condenados. Eso sí, en moitos casos seguiron mantendo ese recoñecemento social e institucional, algo totalmente impropio de calquer sociedade que se considere mínimamente democrática. A estatua esta de Moncho Reboiras, obra do escultor Carlos Fernández en colaboración ca escultora Cuqui Piñeiro, foi íntegramente custeada cas aportacións
individuales e voluntarias de 220 persoas, as que desde a comisión organizadora destes actos queremos agradecerlle a súa solidaridade, a súa xenerosidade e o seu compromiso coas liberdades democráticas e ca causa de Galiza. A comisión organizadora decidiu tamén facer doazón desta estatua de Moncho Reboiras ao Concello de Compostela. Podíamos nos preguntar por qué? Pois por unha razón moi simple. Os motivos, os obxectivos políticos polos que loitaba Moncho Reboiras e que lle costaron a vida eran as liberdades, a defensa da democracia, a loita contra a dictadura e a defensa dos dereitos nacionais de Galiza. Como podedes ver, son todos valores de carácter universal que trascenden, polo tanto, o ámbito dun concello ou dunha provincia. Polo tanto, parecíanos que estaba máis que xustificada que a estatua de Moncho Reboiras fora instalada precisamente na capital de Galiza, polo tanto, en Santiago de Compostela. Iso foi o que motivou que ofrecéramos a doazón da estatua ao Concello de Santiago e compre decir que sempre encontramos unha grande receptividade, que foi aceptada esa doazón e que por parte do Concello se puxeron en marcha todos os mecanismos para posibilitar que hoxe esteamos aquí inaugurando este acto, esta estatua de homenaxe a Moncho Reboiras e podamos facelo nun clima de normalidade e dunha enorme dignidade. Queremos, polo tanto, desde a Comisión Organizadora, agradecerlle sinceramente ao Concello de Santiago, á maioría da súa corporación e especialmente á súa alcaldesa Goretti San Martín, esa receptividade, ese compromiso ca democracia, ese compromiso co recoñecemento social e institucional de Moncho Reboiras e de todos aqueles mozos e mozas que pagaron ca súa vida o terse enfrentado á barbaridade fascista e á barbarie da dictadura franquista. Por último, e antes de dar paso ás persoas que me van preceder no uso da palabra, quixera agradecerlle a todos os membros aquí presentes do Comité de Honra creados profeso para esta conmemoración, un comité que está integrado por 20 compañeiros e compañeiras que compartiron militancia con Moncho Reboiras, agradecerlle pois a súa presencia neste acto, así como a representantes e membros da familia de Moncho que tamén nos acompañan na inauguración desta estatua. Paso, por tanto, a anunciarvos as persoas que nos van dirixir ahora a palabra. En primeiro lugar, a Elvira Souto Pesedo, en representación precisamente dese Comité de Honra e unha persoa que compartiu militancia e estaba ese fatídico 12 de agosto con Moncho Reboiras alá na cidade de Ferrol. Despois vai nos dirixir a palabra Francisco Rodríguez, presidente do Padroado da Fundación Terra e Tempo, que fundación que conxuntamente cas fundacións Moncho Reboiras e Galiza Sempre conformamos este comité organizador dos actos conmemorativos. E por último, para pechar o acto, vai nos dirixir a palabra a alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín. Elvira, por favor. Olá, moi boa tarde. Cando Suso Seixo falou comigo xa aí agora un par de meses e me comentou que lle gustaría que estivese aquí para dicer dúas palabras, eu pregunteille que cousas se din nos actos destas características. E dixme, Ana, ti falas, dis que é un acto en memoria, para honrar a memoria de noso querido e moi admirado compañeiro Moncho Reboiras, e tamén daquelas persoas que con el traballaban, daquela xerazón que puxo os alicerces de todo o que posteriormente sería o nacionalismo galego de posguerra. Como dixo hoxe pola mañán Francisco Rodríguez, aquela xerazón tivo, eu creo que quedou sen voz, non? Tivo que inventalo todo porque non había.
Entón eu dixen, vale, pois moi ben, púxeme a preparar, moi fiada, e dixen, bueno, pois efectivamente, aquí estamos en honra da memoria do noso querido compañeiro e tal, e aquela xeración e tal. Mas despois pensei, ben, esos foron os alicerces, e está moi ben que os teñamos en conta, que recordemos, que non os esquezamos nunca, mas iso non é unha casa. A casa, para ser casa, ten que ter algo máis, ten que ter paredes, condutos, ten que ter, supoño eu, pilares, columnas, non sei. Habilitar retoque. Elige efectos, botón. E ese período longo xa de 50 anos en que se foi construindo con moito esforzo, con erros e con moitos acertos a casa do nacionalismo galego, ese período foi longo e tivo, ademais, momentos tan graves ou, en certo sentido, máis que a propios anos que nos tocou viver as persoas que acompañamos a trayectoria vital e a trayectoria política de Moncho Reboiras. Hubo momentos moi difíceis, hubo mudanzas moi grandes no país. Hoxe recordábase pola mañán que, por exemplo, o grande movimento labrego que había naqueles anos 73, 74, 75, 76, hoxe foi esmorecendo porque a realidade social do país é outra. E houve casos en que crecemos moitísimo. Aquelas persoas que nos anos 75 acompañábamos Moncho Reboiras, non podíamos nin imaginar que tivésemos, por exemplo, unha corporación municipal e unha alcaldesa na capital do país. Para non ser algo moi longe das nosas expectativas. Éramos poucas persoas e tiñamos que inventalo todo. Non podíamos imaginar ter, por exemplo, 25 deputados e deputadas no Parlamento galego. Tamén era moi difícil de imaginar. Lembrai que as primeiras eleccións a que asistimos, eu creo que tivemos 22.000 votos, unha cosa parecida. Ben é verdade que aqueles 22.000 votos eran 22.000 votos moi convencidos, porque a xente, para chegar a coñecernos a nós, tiña que ternos visto en algún sitio. Entón nos íamos con aquele eslogan, que eu creo que era moi axeitado, que era: estes son os nosos feitos, gobernémonos a nosa terra, e con estes feitos expuñámoslo nos mítins que facíamos, algúns mítins con participación da xente e algúns mítins sen ninguén, entón retirábamos. Pero foi unha campaña difícil, éramos persoas desconhecidas, un grupo desconhecido que saía a luz pública por primeira vez. Ben, non pasou nada, eran 22.000 votos, non había representación parlamentar, mas regresamos á reunión no día seguinte, a primeira reunión da dirección naquela altura da Unión do Pobo Galego, e dixemos nada, foi así, votamos a conta onde foi que houve votos, onde non os houve, examinamos e analizamos os resultados e dixemos, pasamos ao segundo ponto. En que estábamos? Estábamos coas encrobas. Que tocaba? Que tocaba hoxe? Tínhamos que falar de Baldaio, de Xove. Entón, esos eran a nosa espiña dorsal. A parte institucional non era a espiña dorsal do noso traballo, era esta outra. Hoxe hai que combinar, hoxe é un momento moi diferente, hai que combinar isto. Pero, por exemplo, aquel modesto Sindicato Obreiro Galego, só, dos anos 70, dificilmente podería imaginar que pasados os anos sería a central mayoritaria no país, a máis grande, non só en número de persoas afiliadas, en número de persoas que son delegadas de empresa, con todos os empecillos que pon a patronal para que isto sexa así. Non só iso, é que é tamén a máis grande en combatividade e en responsabilidade cara a nosa clase política. Cando saí a facer as compras, encontrei que diante deste cara que está aquí na esquina, sorprendeu inicialmente porque non lembraba que era día de greve para os traballadores de Inditex e do comercio textil en xeral, e vin que había tendas fechadas. E cando cheguei aquí, empecé a escutar o ruido de bombos, de apitos, ruido de berros, e que pasa aquí? E que era o que pasaba? Que estaban as traballadoras de Inditex, basicamente penso que eran, estaban concentradas diante dun local que tiña ainda as portas abertas, rodeado de policías, porque había que defender, a policía sempre estivo onde tiña que estar, e tiñan que defender aí o patrón para que os piquetes non pudesen entrar. E posteriormente vin que había unha manifestación moi nutrida, creo que había un home, o resto eran todas mulleres. Había dous homes máis, había un home que a todas luces era traballador de Inditex, ou parecía polo menos, e despois ollo así e vexo que entre as mulleres van dous individuos.
Un deles, se vos digo a verdade, non sei como se chama. WhatsApp. Está en todas Ahora. partes. Virgulilla E outro era Paulo Carril, o secretario da CIGA, que ten o don da omnipresencia. E isto significa que a Paulo Carril, sendo o secretario da CIGA, sabe onde hai que estar. E a mí isto pareceme que é tan o máis importante que o número de persoas delegadas e o número de persoas afiliadas. Alégrame moitísimo que de aquel modestísimo só, que éramos realmente moi pouca xente, teña saído esta cousa impresionante que é a CIGA. E cito a CIGA, podemos citar, por exemplo, a actividade cultural que tan aquí en Compostela, por exemplo, creo que tamén en outros lugares do país, pero aquí é moi intensa a actividade cultural daquela bellísima xa asociación cultural chamada O Galo. É moi intensa a actividade cultural. Hai outras, por exemplo, eu imagino a xente estudante que ten que darse de frente con un estudantado moi pendente do WhatsApp e do Twitter, e xa creo que a estas alturas TikTok debe ser ou algo así, porque son dunha xeración anterior. Mas pregunto que difícil debe ser, porque para nós era isto relativamente fácil, podíamos ter medo, porque había moita represión, pero claro, non nos esquezamos que Erga, na zona de Compostela, na bisbarra de Compostela, cando se presentou públicamente, repartiu 500 carnés, había 500 persoas afiliadas a Erga, que era un número moi elevado. Hoxe as cousas no estudantado son diferentes, son moi diferentes. Entón pensei eu, casi mellor falo dos triunfos e tamén dos fracasos, porque non podemos enganarnos. Estas mulleres de Inditex onte ian reclamar o mesmo que reclamaron os compañeros Amador e Daniel no ano 72. Non queremos convenio estatal, queremos convenio galego. Agora o goberno decidiu que non podemos ter, non podemos estatal tampouco. Ahora, este goberno resolveu que os... WhatsApp. Ahora. Virgulilla María Hernández de ámbito estatal. E as traballadoras iba unha con un papel que decía do convenio provincial non nos moverán, que todo o mundo ya recorda que non nos moverán, verdad? Estaba moi ben, esta é a reivindicación, aínda agora xa era a reivindicación no ano 72, 54 anos despois aínda así. A emerxencia lingüística é un problema que temos diante que non podemos ignorar, non o podemos esquecer en ningún momento, e a iso temos que facer frente. Mas hoxe temos instrumentos que fixeron compañeiros, aquí hai moito, porque o nacionalismo ten unha característica, entre outras, que son a xente como de pana no nacionalismo. Eu miro para o que estou vendo, sobre todo por esta zona de aquí, e vexo caras, bueno, vou citar un nada máis, porque senón podía me quedar alguén no tinteiro, pero vexo, por exemplo, o compañeiro Pavón, que foi a última persoa, alén de Luis Ríos e min, que viu con vida Moncho Reboiras, e que foi o compañeiro tal vez máis próximo nas súas andainas moi clandestinas. E entón, claro, un ve por unha parte xente nova, por outra parte xente na mediana edade ou a edade difícil, e por outra parte a xente que xa non sei se somos da terceira ou da quinta idade, que hai moito que non os cito porque me vai quedar alguén no tinteiro e non quero. O sea que obrigada por todo. Adiante con nacionalismo e viva Moncho Reboiras. Moi boa tarde. É desde logo un motivo de orgullo, de satisfacción, de alegría e dunha melancolía sana ver aquí persoas da miña xeración ou de outras xeracións ainda maiores mantendo o tipo e o espírito, como no caso de Camilo Nogueira, ou como no caso de Margarida, ou como moitos outros, o de Pavón, que naqueles tempos éramos persoas novas, non? E é tamén motivo de satisfacción e, sobre todo, de agradecimento ver a todas as persoas que estades aquí contribuindo con nós neste homenaxe e, en especial, sinalar que, efectivamente, sería impensável en 1975 contar coa presencia das persoas que representan organizacións sindicais e políticas moi importantes no noso país, como pode ser Paulo Carril, pola CIGA, como é
tamén Néstor Rego, o noso diputado en Madrid, os meus compañeiros das fundacións nacionalistas e, en especial, quero dicelo con un novo agradecimento á alcaldesa de Santiago pola súa valentía e a súa honestidade en que se pudese realizar este soño que realmente o noso camarada Moncho Reboiras merecía. Non vamos facer unha homenaxe a ningún personaxe que teña empregado bombas, avións, tanques para intimidar, subordinaar ou destruir a un pobo que responde e que ten... Te damos la bienvenida al chat en directo. Non vamos tampouco No te olvides de proteger tu homenaxear privacidad. a ningún Opciones del chat, renegado botón. que teña servido ao espolio deste país e que despois os propios colonizados lle agradezan o oficio desempeñado. Vamos facer un homenaxe que ten que quedar instituído e, desde logo, realizado en materia broncínea a un personaxe que ten un valor simbólico que vai moito máis aló dunha anécdota. Efectivamente, quero dicirvos que vamos a honrar os seguintes motivos e criterios. En primeiro lugar, o esforzo das clases populares galegas por teren dignidade e por procuraren un futuro distinto ao da opresión e ao do espolio. Unhas clases galegas, unhas clases populares que deron en un momento determinado de evolución do país fillos e fillas con capacidade para erguer, mellorar o seu estatus social e o seu benestar económico, pero que, pese a eso, empregaron ese acceso aos estudos, por exemplo, universitarios, para poñerse ao servizo do país, descubrindo que este pobo noso tiña dereito a existir por sí propio, convertírono no referente principal político das súas vidas. E, por suposto, fixeron dunha lingua coloquial, a lingua moitas veces materna, pero ignorada desde o punto de vista do que significaba o futuro, convertírona na súa lingua usual, na súa lingua de traballo intelectual, na súa lingua de combate político e na lingua da súa intimidade. Todo isto é o que representa Moncho Reboiras e é moi importante que o teñamos presente. E unha persoa que así pensaba, como tantos centos e centos de mozos e mozas polos anos 72, 73, 74, 75 e anos sucesivos, son os que lograron que haxe hoxe unha grande central sindical nacionalista, unha organización política como Bloque Nacionalista Galego e unha sociedade galega que, se ben non acadou os mínimos que necesita, si ten instrumentos para combatir porque isto pode ser algún día real. Estamos nun lugar da cidade de tránsito, un lugar que ten intimidade e ao mesmo tempo que é panorámico, que pode ser visto. Un lugar onde representamos a Moncho Reboiras andando como unha persoa normal que era, como un mozo normal que era, de mirada, de ollada moi profunda. Un mozo que andivo nos ambientes labregos, nos ambientes mariñeiros, nos traballadores arredor dese punto álxido culminante da loita obreira e da loita campesiña que se desenvolveu entre os anos 72 e os anos 80. Este era Moncho Reboiras. Afortunadamente, nós tuvemos paciencia, tuvemos constancia e non permitimos que o seu nome fora aldraxado ou manipulado. Sabedes que houve moitos anos, mesmo desde a transición ata os anos iniciais da democracia, en que se intentou convertir ao noso compañeiro nun terrorista. Grazas a historiadores fidedignos e honestos como Francisco Carballo, que estamparon no seu libro que Moncho fora asesinado a pesar de represalias que lle pudesen vir. Gracias a que todos os anos nos celebramos homenaxe ao noso camarada,
chegou un momento que até o goberno de España tivo que recoñecer que fora abatido polas balas da policía franquista. E isto é moi importante. Non creo que ningún galego ou galega de boa vontade vaya a duvidar de que Moncho Reboiras é un exemplo, por certo, un moi bo exemplo para a mocidade de hoxe. O exemplo fundamental. Galiza ten que converterse no noso referente político principal e fundamental. E a partir de aí mirar o mundo. Vou acabar non coas miñas palabras, porque a fin e ao cabo eu sempre contemplei a Moncho Reboiras a distancia, non porque me quixese distanciar del, senón polas condicións da clandestinidade. Recordo a profundidade dos seus ollos, a súa mirada penetrante, e un piso, por certo, desta Compostela. Pero que en sí o veía con frecuencia era un poeta galego, un dos mellores poetas galegos dos anos posteriores ao franquismo, non? E este home, Manuel María, coa súa muller, Saleta Goi, deixou plasmada a súa visión como de xuglar popular sobre o amigo e o mozo que recibían na súa casa moitos días do ano cando andaba de peregrinaxe organizando xente para o país, para o nacionalismo galego. Decía así Manuel María no seu libro As rúas do vento ceibe, en este poema para nenos, non? Entre os patriotas galegos eu lembro a Moncho Reboiras. Coñecerono os labregos, os montes e as corredoiras. Que mozo valente e bon, que mozo bon e valente, que xigante corazón e que ollada transparente. Era un carballo moi forte, xeneroso e loitador. Era Galiza o seu norte e a patria o seu amor. Era un amencer con sol, era da patria un retrinco, e matárono en Ferrol no ano 75. Hai en Dodro unha flor pura, de máis valor que unha xoia, que naceu na sepultura de Moncho Reboiras Noia. Esta flor de Drogo convértese hoxe na estatua majestuosa, natural, normal, dun rapaz como todos os rapaces e rapazas de Galiza, con boa intención, con ideas sobre o futuro do seu país e que sinten que ten que mudar a nosa situación. Grazas pola vosa asistencia e deixo-vos con Goretti San Martín, a nosa alcaldesa, a quen lle vou agradecer de corazón o que fixo. Ben, pois moi boa tarde, representantes da comisión que organiza as homenaxes a Moncho Reboiras, representantes das fundacións Moncho Reboiras, Terra e Tempo, de Galiza Sempre, tamén familia, persoal, política de Moncho Reboiras, compañeiros e compañeras de corporación, representantes de asociacións veciñais que tamén quixeron estar aquí acompañándose, nos de representantes de asociacións de memoria histórica e mesmo comerciantes tamén da zona que quixeron estar aquí neste día importante para Santiago de Compostela, porque Santiago é un concello democrático e como tal concello democrático o primeiro que ten que facer é ter memoria, o primeiro que ten que facer é apostar pola memoria histórica da propia Compostela e pola memoria histórica do noso país, en canto que é capital de Galiza.
Xustamente para iso organizamos moitas veces desde a Consellería de Memoria Histórica que leva a compañeira Miriam Louzao moitas xornadas, actos, actividades do ámbito cultural, do ámbito social, da reflexión, máis que hai mellor para facer memoria histórica que levar a memoria ás rúas e ás prazas. Non pode haber mellor cousa. A memoria histórica o que ten que estar é a vista de todo o mundo, o que ten que estar é en lugares e en espazos en que a xente nova poida preguntarse por que está aquí esta persoa, que fai, quen era, que fixo. Iso é justamente levar a memoria histórica e socializala. Pensamos que este é un lugar axeitado dos moitos que podería ter Santiago de Compostela, pero un deles, porque se vos fixades a poucos metros de aquí, está a estatua de Ricardo Carballo Calero, o profesor, a persoa tamén represaliada, o defensor dos nosos dereitos lingüísticos e dos nosos dereitos nacionais, a persoa que inspirou tantísimas reflexións e tantas investigacións feitas arredor da nosa historia literaria e da nosa sociolingüística. E desde aquí igual non se ve agora, mas un poquinho máis adiante, todo o mundo sabedes que están as figuras con todas as súas cores das dúas Marías, en que infelizmente moita xente pensa pois que son dúas mulleres, dúas figuras extravagantes, estrafalarias, mas que teñen unha historia de represión detrás. O que temos detrás tamén é unha familia anarquista que sufriu despois do 36, toda a familia e elas mesmas. E se quixésemos andar un poquinho máis adiante, ali na zona onde está a biblioteca, que tamén leva o seu nome, o nacionalismo galego empeñouse daquela desde a oposición en que houbese unha estatua en homenaxe a Ángel Casal, como pode ser tamén que un alcalde asasinado en Santiago de Compostela non tivese até moi recentemente unha escultura que justamente deixase constancia do que significou telo e tamén que fose símbolo como Moncho Reboiras da loita polas liberdades, da loita polos dereitos nacionais de Galiza. Saber iso desde que iso funcionou para a dictadura, para o réximen franquista desde os seus primeiros momentos, comezou ese réxime matando, represaliando e rematou tamén así. É importante que esa lectura diacrónica do que foi toda a etapa da dictadura fique para que toda a xente, todas as persoas que paseen, que habiten Compostela, que saiban que existe. Santiago é, ademais, un lugar especialmente preocupado pola memoria histórica, porque aquí tiveron lugar importantes episodios relacionados coa nosa historia política, coa nosa historia social, mas, ademais, nesa etapa, finais dos anos 60 e anos 70, foron épocas onde en Santiago houbo unha loita moi importante. Desde o mundo estudantil, sabedes que aquí, o maio do 68 non se viviu en maio, viviuse en marzo, fomos adiantados antes de maio, marzo do 68, houbo folgas estudantís, loitas polos dereitos dos estudantes, polos dereitos democráticos, xa anticipándose ao que logo sería coñecido como maio do 68. Tamén ese sindicalismo antifranquista en que participou Moncho Reboiras e en todo, absolutamente, o que é a loita cultural, que ao final seguía sendo loita social e loita política, metida no que era, pois daquela, o único formato, o único envase en que podía facerse, que era a loita cultural, como foi esa asociación cultural histórica que nomeou Elvira, Asociación Cultural O Galo, coa que tamén Moncho Reboiras colaborou. Que iso aconteza pois pouco tempo despois do aniversario xa número 50 do asasinato de Moncho Reboiras é algo especialmente importante, sobre todo porque estamos neste ano 2026 en que conmemoramos pois ese aniversario número 90 da etapa da represión, da etapa posterior ao 36. E nunca é un mal momento para lembrar algo que sempre queren que esquezamos, e é que na Galiza non houbo guerra, non houbo fronte de guerra. Na Galiza o que houbo foi represión brutal contra toda a disidencia, represión terrible contra calquera persoa disidente desde o minuto 1 ao minuto último. Eu creo que o que me corresponde a min, en nome do Concello de Santiago, hoxe aquí, é agradecer
Agradecer, por un lado, e darlle os parabéns á comisión organizadora destes actos e da colocación desta estatua, tamén por facelo desta maneira, tamén por facelo por suscripción popular. É unha maneira de dicir que existe memoria viva en cantidade de xente, en un número de persoas que están dispostas a colaborar para que a memoria continue viva. Tamén próximo aquí, todo o mundo sabedes que temos en distintos concellos, pero en Santiago de Compostela tamén, estatuas que foron colocadas a través da suscripción popular, como a Dorsalía de Castro no Paseo da Alameda. Así que unha máis feita por colaboración, por suscripción popular, parecenos importantísimo. Tamén agradecerlle, como non pode ser de outra maneira, as fundacións que o decidiron levar a cabo, porque é un legado de futuro, unha mensaxe justamente de esperanza e de compromiso e de xustiza para as xeracións máis novas. E, como non podía ser de outra maneira, as persoas que o fixeron posible materialmente, a Carlos Fernández e a Cuqui Piñeiro, porque aí temos a Moncho Reboiras, que a calquera persoa que pase por aquí estará mirándoa con seus ollos atentos e provocará que a xente maior que diga que está Moncho, non pasou justamente das paredes das rúas a estar aquí xa como estatua connosco, e haberá xente máis nova que o que ten que facer é preguntarse, buscar, mirar e interrogarse sobre quen foi e quen significou, e desa maneira acaba sendo unha homenaxe a todas as persoas, absolutamente a todas as represaliadas, a todas as asasinadas, a todas as que tiveron que sufrir na etapa longuísima da dictadura. Eu, con esta obriga, simplemente quero manifestar con este meu agradecemento, o que quero é manifestar que a colocación desta estatua ven entrar en consonancia completa coa vontade deste concello de ser un concello claramente antifranquista, un concello pola memoria histórica e pola memoria democrática, e que ven, ademais, no momento máis importante, nun momento de involución, nun momento en que a extrema dereita, sobre todo, está intentando chegar á mocidade, nun momento en que o franquismo o franquismo e o fascismo parece recuperarse, e justamente creo que nese momento podermos dar esta lección de memoria histórica é absolutamente fundamental. Así que obrigadísima por todo o vosso traballo, obrigadísima por estarvos aquí, por este recoñecemento. Continuaremos traballando por unha Compostela que estea sempre actuando, sempre facendo visível o que é a nosa memoria histórica, porque para construir e deseñar o noso futuro é importantísimo mirar o pasado. Moitas gracias de novo a todas e a todos. Antes de pasar a interpretar o himno galego, decirvos que desde a Comisión Organizadora destes actos conmemorativos tomamos o acordo de continuar con esta campaña de divulgación, de coñecemento do que foi Moncho Reboiras, das ideas que defendía, de homenaxear a todos aqueles loitadores antifranquistas que perderon a vida na súa confrontación co fascismo, e nun momento, como dicía Goretti, no que por parte do capital estás a fomentar de novo as ideas fascistas e desgraciadamente están a caer e a ter peso en certos sectores da xuventude, parecenos fundamental continuar con esta campaña divulgativa, con esta campaña de recuperación da memoria histórica, de denuncia das barbaridades que cometeu a extrema dereita e o fascismo. Nós non temos que esperar que nos digan o que eso representa, vivimos en propia carne, pois decidimos unha campaña que tiñamos prevista exclusivamente para o ano 2025, darlle continuidade hasta o 12 de agosto deste ano 2026 e, polo tanto, animarnos a todas e todos vós a que participedes nos actos que seguiremos convocando como comisión organizadora. Nada máis, imos escoitar o himno galego e despois pasaremos a depositar os carabéis aí aos pés da estatua de Moncho Reboiras.
Poder Popular, Galiza Ceibe, Poder Popular, Galiza Ceibe, Poder Popular, Galiza Ceibe, Poder Popular. A loita continúa! Moncho Reboira, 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 a loita continúa! No. Hola. Hola, tendedes un momentiño, que nos esquecimos unha cousa. Ao lado do estatua de Moncho Reboira hai unha placa Jaime. que figura un código Jaime do QR. colegio. Se entrades aí podedes É Jaime. acceder á información Domingo que hai na Tojo. página da Fundación Moncho Reboira sobre os Ostras, actos que mira estamos dónde te celebrando, encuentro. así como a Exacto. Celebrando a Moncho Reboira. todos aqueles compañeros e compañeiras que participaron con as súas doacións para que Despois sexa te llamo. realidade esta estatua. Nada máis e moitas Está gracias. grave, que después te llamo. Pues ya hablaremos. El otro día estuvimos hablando de yo y Pablo. Ya lo contaré. No. Déjalo con ojo. Me voy a dar una. ¿Cómo andamos? Mostrar menú de habilitar retoque. Elige una pega. Efectos. Micrófono. Cambiar de cámara. Top fans. 0 usuarios, 0 me gusta. En directo 50 minutos 40 segundos. Finalizar. Botón. Finalizar emisión. Encabezamiento. La emisión se detendrá de inmediato y dejarás de estar en directo. Cancelar. Botón. Finalizar. Botón. Cancelar. Finalizar. Botón.